O alcalde de Carballedo ten manifestado en numerosas ocasións dúbidas sobre o futuro do Consorcio Local dos Peares, a raíz da nova lei que rexe a administración local. O consorcio está integrado polos concellos de Carballedo, Pantón, Nogueira de Ramuín e A Peroxa, e as deputacións de Lugo e Ourense e a Xunta. Actualmente está presidido polo rexedor de Pantón, José Luís Álvarez, que ensinalou nos pasados días que aínda non está claro que ocorrerá coa agrupación, formada polos 4 concellos que forman o territorio de Peares. Nós estamos interesados en que isto funcione como está, pero que a normativa, co cambio de réxime de administración local, pois claro, isto teria que pasar a depender dunha das deputacións, por extensión de terreno sería a Deputación de Lugo, e claro, os alcaldes nin os veciños estamos de acordo de que, digamos, quen goberna a este municipio, bueno, a este consorcio, pois que este tan lexos, este en Lugo. Estamos mirando a posibilidad de que isto pase a outra administración, este, como hasta ahora, funcionando pois cada 2 anos polo alcalde e polo secretario que lle corresponda. Esperemos que estes estatutos, se os mandamos á administración local, estamos en espera de resposta de que a ver se pode ser de que se faga cargo a Xunta, en principio, e delegue pois nos alcaldes como estamos agora.